rematado o pleno ordinario de este 27 de decembro. Vamos agora a realizar un pleno extraordinario solicitado polo Partido Popular con único punto da orden do día, proposta do Grupo Provincial do Partido Popular instando o Goberno de España a revisión do Real Decreto 1733-2011 e outros acordos complementarios. Non sei que máis va a defender. Delle, por favor, señor Marnotes. Tenga palabra por 5 minutos, señor Marnotes. Moitas grazas, presidenta. Todos sabemos que a autoestrada de titularidade estatal AP9 é a principal vía de comunicación viaria da provincia. É a estrada que máis tráfico ten, a que máis usamos os veciños e as veciñas e a que máis utilizan as nosas empresas. A través dela, Pontevedra, Vigo e as súas áreas se comunican co norte de Portugal e co norte de Galicia. Os 5 grandes portos galegos e, dende logo, os 3 grandes portos da provincia comunícanse a través de autoestrada. Nas súas marxes se concentra o máis do 60% da poboación da provincia e máis do 60% do seu PIB. As nosas empresas exportan os seus produtos a través dela e, por ela, reciben tamén as mercadorías dos seus proveedores. A intensidade media de tráfico supera os 22.000 vehículos día e alcanza picos de 60.000 vehículos día nos tramos entre Vigo e Pontevedra. Entre as dúas cidades, houbo no ano pasado unha intensidade media diaria de 41.510 vehículos. Para facernos unha idea, a intensidade media diaria entre A Coruña e Santiago foi de 24.040. Estamos falando do doble de uso, casi o doble. Acadará este ano os 94 millóns de viaxes, según nos informa os medios. 94 millóns de viaxes este ano antes de subir a peaxe. Ademais, a autoestrada se configura como vía de circunvalación das cidades de Vigo, de Pontevedra, pero tamén da vila de Redondela, polo que a súa funcionalidade é crítica tanto no que se refire ao tráfico interurbano como ao metropolitano. É, dende logo, o principal acceso a Redondela con moita diferencia. Redondela se comunica por autoestrada. Redondela se comunica pagando. O 1 de xaneiro, os peaxes da AP9 sufrirán por terceiro ano consecutivo a maior subida de España. Un 2,64%, máis de 3 veces o IPC. Ningunha concesión viaria en toda España está sometida nos seus prezos a unha subida tan alta. Ninguén pagará tanto como pagamos nós. A ninguén lle van a pedir tanto como nos piden a nós. Noutros casos, se decidiu eliminar a cobranza dos peaxes ou unha rebaixa nas súas tarifas ou implantar unha bonificación no uso nocturno. Hoxe sabemos que o Ministerio gastará 170 millóns de euros nas autoestradas que rescatou e adicará 0 euros a AP9. Con todo, os usuarios da AP9 sufrimos xa subidas nun corto espacio de tempo. E o peor de todo é que se van a repetir nos próximos 18 anos, porque ao IPC anual se lle engade tamén a ampliación de rande e ampliación en Santiago de Compostela. Que se repercutiu aos usuarios e que non foi con cargo aos presupostos xerais do Estado. A concesionaria da AP9 xestiona 220 km con unha intensidade, se dicen, de 21.000 vehículos diarios. Pero os tramos entre Tui e Pontevedra superan o precio medio de toda a autoestrada. 8 tramos de autopista entre Tui e Pontevedra superan el precio medio. Temos a autopista máis cara en a provincia, a máis cara de toda Galicia. Este impacto se multiplica de maneira inasumible, fundamentalmente por razón dun feito que ten o seu orixe no ano 2011, cando o goberno daquela aprobou un real decreto, aprobou un convenio con Audasa que posibilitaba a ampliación da autoestrada tanto en Sigüeiro-Santiago como en Rande-Vigo, cargando o custo da ampliación aos usuarios a través dunha peaxe de 1% durante 20 anos. Creemos
que, sendo realistas, esta situación se pode revertir. Creemos que se pode acadar unha posición común nesta Diputación de unha maneira realista. Non pedimos nin a liberalización total, nin o rescate, non pedimos nada dese estilo. O que pedimos é unha revisión dese acordo con Audasa, que podería que terá razos que teña para no ano 2011 a situación económica, probablemente non era de agora, pero o certo é que está a producir un aldrase, unha discriminación da provincia con respecto a Galicia e de Galicia con respecto a España. Creemos que no caso de Redondela é especialmente importante porque no mes de xullo, no mes de xaneiro do ano 18, a Comisión Mixta pactou eliminar a peaxe e creemos que se debe eliminar. Logo ten 3 minutos e 2 máis para continuar. Señor Benítez, ten a palabra. Ben, a noso grupo, dende logo isto que vai acontecer agora aquí a continuación, nos parece unha tomadura de pelo. Unha tomadura de pelo a todos os veciños e veciñas desta provincia. Unha tomadura de pelo por 2 motivos. Polo método, o método que se utilizou para traer esta moción, a través dun pleno extraordinario, e unha tomadura de pelo pola temática escollida para poñer unha moción que justifique un pleno extraordinario. O primeiro motivo... Fágolle unha pregunta, señor Marnotes. Cal é a razón pola que esta moción, que non ten nada que ver con ninguna competencia propia desta Diputación de Pontevedra, non ten absolutamente nada que ver, afecta aos veciños da provincia, efectivamente, pero non ten ninguna competencia desta Diputación de Pontevedra, desta institución, cal é a razón pola que vostedes non presentaron esta moción no pleno ordinario que acabamos de realizar? ¿Motivos de urxencia? Por cal é a razón? Terá que ver esta razón co que lle vai a custar aos veciños e veciñas da provincia de Pontevedra este pleno extraordinario, perto de 10.000 euros? Terá que ver esta razón con isto? Dende logo, a mí me parece que creo que debe o Partido Popular de Pontevedra debe unha explicación de por que non incluiu esta moción no pleno ordinario que acabamos de realizar, que perfectamente podía ter introducido esa moción nese pleno ordinario e non obligado a facer un pleno extraordinario cos custes económicos que ten. E a segunda cuestión, porque a mí me parece unha tomadura de pelo, é a temática, evidentemente. Que me están contando vostedes? Partido Popular, un partido que cando goberna ten unha estrana enfermidade, que cando goberna o Partido Socialista no Estado dalle un arrebato nacionalista. Xa hasta falou dun término que me encanta, o de aldraxe. O de aldraxe, noraboa, me encanta ese término de aldraxe. Lle dá un arrebato nacionalista e cada vez que goberna o Partido Socialista no Estado e empeza a reclamar e a reivindicar cousas inxustas. Eu quero decirlle que nós estamos de acordo, evidentemente, moitas cousas que se dicen nesta moción, pero vamos moitísimo máis alá, como tamén vai o seu grupo, que o seu grupo tamén votou a favor da transferencia da AP9 para aquí, votou no Parlamento Galego, votou no Congreso dos Deputados. O único que non votou a favor no Congreso dos Deputados da transferencia da AP9 é o seu socio de Ciudadanos. Foi o único que non votou. E evidentemente estamos de acordo de que é unha cuestión de país a AP9, porque vertebra o territorio galego, porque une 5 das 7 grandes cidades galegas, porque pasa case o 70% do Producto Interior Bruto de Galicia pasa pola AP9. É un gran problema. Pero que me están contando vostedes, o Partido Popular? Pero, señores do Partido Popular, que a AP9 estaba xestionada por unha entidade pública, por unha entidade pública que se chamaba ENA, que o señor Aznar, o señor presidente Aznar, cando Feijóo era vicepresidente da Xunta e conselleiro da Cotop, vendeu aos seus amigos de Sacyr Vallehermoso por 1.586 millóns de euros. 1.576 millóns de euros que foron todos para Madrid, non quedaron aquí. Vostedes venderon esa empresa pública que xestionaba a AP9, venderona a unha empresa Sacyr que 4 anos despois vendeulla por nada máis e nada menos ao grupo, a Citigroup, por case 8.000 millóns de euros. Vaya negoción, fixeron os seus amigos que lle venderon a ENA. Vaya negoción. Entón, creo que vostedes, sinceramente, non teñen ninguna legitimidade para ver aquí agora defensores da AP9, defensores da xestión e devolución pública da AP9. Pero que vostedes veñan a falar dun decreto e cuestionar un decreto que, evidentemente, nos consideramos que foi un grave error, que justificou que as obras de Rande e as obras de Santiago
supuxeran que as pagáramos os galegos, que as pagamos todos os galegos, pero que vostedes, o día que se inaugurou, ali estaban. Ali estaban. E o Rajoy, o señor Rajoy, destaca el retorno económico e social de la ampliación del puente de Rande, xusto cando se inauguraba unha obra que se fixo e foi unha auténtica estafa, porque se vostedes van a vendela e pagámosla aos galegos e galegas durante 20 anos coa peaxe. E vostedes van a vendela. E dicen, durante súa intervención, o señor Rajoy ha justificado estas obras porque el puente de Rande se queda pequeño, ya que la actual intensidad... Según ha señalado, la ampliación de la capacidad de la autopista en este tramo es una excelente noticia para los municipios del entorno, incluidas las ciudades de Vigo y Pontevedra y para todo Galicia. Felicidades, sí, señor. Eso que dixeron de ustedes cuando fueron a inaugurar o que ustedes ahora traen aquí a pleno. Eso é o que dixo o presidente do seu partido, o que dixeron vostedes. E, sinceramente, dende logo, a nós nos parece unha auténtica tomadura de pelo. Rematou o seu tempo. Logo, ten vostede tamén de novo. Señor Marnotes. Espere, espere, espere. Que teño que cambiar o número, teño que dar ya para... Falamos da economía da provincia, falamos da reivindicación dos transportistas, falamos dos empresarios, falamos dos autónomos, falamos do custe que lle supón a eles, que supón ás empresas, a subida do peaxe nun 2,6%. E vostede me fala do custe dun pleno. Vostede me di aquí, que quería que viñéramos aquí? Que tratáramos este asunto como se fora unha transferencia dun tramo dunha estrada provincial? Nun pleno que ten unha orde do día que é de puro trámite. De que imos a falar aquí se non é dos temas que interesan á cidadanía? Para que estamos aquí? Para aprobarlle unha compatibilidade a un funcionario e aprobar unha moción? Por favor, é un pleno extraordinario porque o asunto merece para nós, xa está claro que para vostedes non, merece importancia, merece debate, merece de que se fala, porque é do que falan os cidadáns non onte, hoxe, están a falar de hoxe, porque isto é un clamor, isto é un clamor. E lle digo máis, este é un tema que vai a ser recurrente, nos efectivamente o traemos a deputación, pero non se vai a debatir só aquí. Este tema é recurrente e se vai a debatir en todas as institucións. Nos, desde logo, donde estemos, o imos a levar. Estou seguro, señor Benítez, que vostedes tamén. Por iso non entendo que lle pareza mal debatir isto nun pleno extraordinario. Igual lle parecería que debería debatirse como punto un décimo da orde do día do pleno ordinario. Pero para nós, non. Porque este asunto merece un debate extraordinario. Singular, merece un debate esencial e merece un posicionamento. Mire, me fala vostede de Aznar, de Aznar, pero se vamos a ver, onde vai que non está Aznar aquí? Se non estaba nin Abel Caballero de alcalde cando Aznar era presidente, que facía novelas Abel Caballero daquela. Mire, non me fale disso, me fala de Mariano Rajoy, moi ben falao, porque o peaxe, a bonificación da volta redondela de Pontevedra a Vigo, o 100% se bonificou nun goberno de Ana Pastor, nun goberno de Mariano Rajoy, e o 25% en todo. E nos pedimos que se bonifique tamén a ida. Por iso ponemos aí, claro que sí, que veo inaugurar a autoestrada, que a fixo posible esa ampliación, pero tamén bonificou. E fixo outra cousa máis, da que ninguén fala, pero nos vamos a falar, que se aprobou nunha comisión mixta do Ministerio de Fomento e da Xunta en xaneiro de 2018 a eliminación da peaxe de Redondela. En maio, 31 de maio, pasou o que pasou, ese goberno caeu e dende entón non se volveu a falar, pero nos imos a facer que se fale. Nos queremos que se fale da eliminación da peaxe da Redondela, que é un aldrase, por suposto, lle gusta a palabra, a min tamén, por iso empleéis, xa yo dixen. De todas maneiras, non era este o tono que queríamos emplear, porque penso que se trata dunha proposta de resolución realista. Señor Marnotes. Señor Benítez. Señor Marnotes, eu entendo que as Navidades son moi caras, todos temos moitas ceas, hai que dar moitos regalos, pero vamos, creo que busquese unha excusa mellor para xustificarse os 475 euros que custe o pleno, por favor, porque me parece que o que acaba de decir de que isto merece un debate, eu sinceramente non, volvo a decir o mismo,
creo que o Partido Popular debe dar unha explicación por que non introduciu esta moción no pleno ordinario. Era unha moción totalmente lexítima para o pleno ordinario e que, por suposto, llevamos dar toda a importancia que considerásemos, igual que estamos dando agora. Aparte, estamos falando duns plenos que se acaban de celebrar, non sei cal é a diferencia, pero se celebra a continuación, non sei cal que magnitude lle quere dar vostede. Señor Marnotes, fala dos empresarios e tal, non sei que, eu o que te creo que ten que decir aos empresarios é que fixo o Partido Popular cando o Partido Popular accedeu ao goberno no 2011, pouco despois de que se fixese ese decreto, non? Pouco despois, que fixo o Partido Popular para impedir que se fixese unha obra a costa da subida das peaxes? Que fixo o Partido Popular? Explique aos empresarios que vostedes non só non fixeron nada, continuaron con ese procedimento, non o impediron, non o paralizaron, sino que viñeron aquí a encherse a boca e a bater máis no pleito e aplaudir toda esta intervención que se fixo desta obra en Rande a costa da subida dos peaxes. E mentras vostedes estaban aplaudindo literalmente ao señor Rajoy por decir que era unha gran obra feita a costa dos veciños e das veciñas da provincia de Pontevedra ca subida das peaxes, nos estábamos protestando porque iso é unha estafa que vostedes venderan unha obra como se fora unha actuación do Estado en Galiza. É unha auténtica estafa, porque o Estado non gastou nin un solo euro, foi todo a costa do que vamos a pagar nas peaxes os que usemos a AP9. E, polo tanto, o que temos que exixir non é o que esas cousas irrisorias que vostedes poñen a moción do 25%, non, o que hai que exixir é o rescate, sí, o rescate, a transferencia da AP9 para aquí, e o rescate, claro que sí, como pasou nas radiais madrileñas, que non hai ningún problema, o Estado aí se gastou 3.000 millóns de euros. Aí non hai ningún problema. Pois aquí hai que exixir exactamente o mesmo, porque non o temos por que pagar nós. Non o temos que pagar nós coa subida do peaxe, coa incidencia que ten na estrutura socioeconómica deste país a AP9. E, polo tanto, dende logo, eu creo que a posición do seu grupo vai ser asternos, porque non é, nos parece, esta moción insuficiente, inconsistente e, dende logo, incompleta, totalmente incompleta. Por iso nos vamos a abster reiterando que nos parece unha auténtica tomadura de pelo que fixera un pleno extraordinario para isto. Gracias, señor Benítez. Señor Marnotes. Señor Benítez, mire, quen decide que o pleno extraordinario se celebra a continuación do ordinario non é o señor Marnotes, o decide a presidenta. E quen decide que isto sexa un debate, nos estaríamos aquí toda a mañá debatindo con vostedes unha proposta de acordo única, incluindo ese rescate do que vostede fala. Pero como aquí a presidenta decidiu que os plenos son unha competición deportiva cronometrada, pois sinto que non poda dedicarlle máis tempo co minuto 37 segundos que me queda. Eu tamén quería un pleno extraordinario para debatir amplamente este asunto. Non é unha decisión do Grupo Popular, é unha decisión da presidenta. O que eu lamento é que faga vostede de portavoz tamén do Grupo Socialista. Claro, porque está vostede aí falando, explicando, dicindo, criticando, pero usted está manifestando unha opinión do goberno da Diputación, está falando vostede por ese goberno. Mire, sobre o tema do pleno extraordinario, sabe que para nós é un tema esencial. O que non se pode decir é que é un tema esencial para a provincia, como está dicindo, me está reconhecendo que é un tema crítico, que é un tema que habería que ir máis alá, non facer proposta ninguna e decir que non había que celebrar este pleno, como comprenderá vostede, ou unha cousa ou a outra. Para nós, claro que é importante. O momento de actuar é agora. É agora. Porque é agora cando se están subindo os peaxes. É agora, porque quedan todavía 18 anos máis de subida dese 1%. É agora cando hai que actuar. É agora cando hai que facer esta reflexión e esta reclamación. Mire, isto vai a ter recorrido. O sabe vostede e o sei eu. Tamén o sabe o Grupo Socialista, que está calado. Isto vai a ter recorrido aquí e en outras institucións. E lle digo máis, a medida do compromiso do Goberno de Madrid con Galicia e con Pontevedra o vai a dar como afronte esta situación. Se vai a aprobar algo do que decimos nos aquí. E a medida do compromiso do Goberno provincial coa provincia e coa seus veciños tamén o vai a dar. Finalizou.
Antes de someter a votación, señor Marnotes, eu creía, creo que vostede funcionario, que ademais é un a un, polo tanto, vostede ten a obriga, como todos os españóis, de coñecer o contido das leis, pero vostede que é funcionario a un, inda moito máis que o resto da... Estou a falar eu non o interrumpín. Llevou a dar explicacións legais, normativas, que é o papel, que é o papel, é o papel que me dá o reglamento. Mire, señor Marnotes, vostede é funcionario aún, polo tanto, ten que ter coñecemento da norma. Sabe vostede, señor Marnotes, me vai a impedir vostede a min que faga uso da palabra que opón nas leyes, que a podo usar cando considere. Señor Marnotes, non me vai a facer perder os nervios, que vostede lle gustaba isto moito, pero non o vai a conquerir, mire. Lle vou a volver a explicar. Creo que vostede funcionario a un e que tenga obriga de coñecer o contido da norma. Por que lle digo isto? Porque, mire, vostedes presentaron como Grupo Popular unha petición de pleno extraordinario. Di a norma que hai 4 días para respostar sobre se esa petición é conforme á lei ou non é conforme á lei. Asiento ten que saber. E hai 15 días para convocalo. Polo tanto, o que fai esta presidenta é aplicar a norma. Se estudiou a petición, era conforme á lei e se convoca o pleno extraordinario. E si se convoca hoxe para non ter que pasar unha dobre vergoña, porque eu tamén teño unha enorme vergoña deste pleno extraordinario que va a costar miles de euros o erario público cando este pleno, esta cuestión se podía sustanciar perfectamente nun pleno ordinario cos mesmos tempos, 5 minutos, 3 e 2, exactamente igual. Se pide, pero me quere deixar explicarme, pero vostede, que categoría democrática ten que non deixan falar nunca a ninguén? Está vostede sendo coñecido como un político que non deixa falar. Eu a vostede nunca lle impedín falar, polo tanto non me impida falar. Estou falando para a cidadanía, porque é a miña obriga e o meu dereito legal. Repito, para non pasar a dobre vergoña de convocar outro día un pleno exactamente igual, con 5 minutos, 3 e 2, se convoca hoxe, cumprindo a lei e o regulamento. A lei e o regulamento. E sí, que sepan as veciñas de Pontevedra que a presidenta da Deputación se sinte avergoñada de o custe deste pleno. Tamén. E eu non cobro, que se o cobrara, renunciaría. Os 475 euros, porque non é justificable. En segundo lugar, o señor Benítez, tamén aclaro, non fala no nome do goberno. Aquí non se fala no nome do goberno, excepto cando os temas que se traen son a proposta do goberno. Aquí se presenta unha iniciativa por un grupo político, que é o Partido Popular. O señor Benítez fala como representante dun grupo político que é o BNG e o Partido Socialista, cando intervén como grupo político. Non estamos fixando aquí a posición do goberno, sino dos grupos políticos, simplemente para aclarar, para que quede aclarado. E agora vou a someter a votación a moción. Dígame, señor Fon. Explicación de voto. Un segundo, tranquilidad, pero tranquilidad. Tranquilidad. Vostedes creen que eu non leo o regulamento? Teño aquí o regulamento e vou a ler. Agora mesmo vostede non pode intervir despois de que se tome o acordo
tal como consta no boletín oficial da provincia de Pontevedra no regulamento aprobado que no use o artigo 29.6 di proclamado o acordo, é dicir, despois de que se someta a votación, os grupos ou tamén os deputados e deputadas non adscritos que non houberan intervido no debate ou que tras este tiveran mudado o sentido do seu voto poderán solicitar dado presidente e presidenta unha quenda de explicación de voto que poderá ser autorizado por tempo máximo de 2 minutos. Polo tanto, señor Fon, cumprindo a rajatabla o regulamento, é dicir, a norma democrática que rixe este pleno, eu vou a someter a votación esta iniciativa deste pleno extraordinario solicitado polo PP e logo, cando se produza a votación, vostede terá 2 minutos tasados para explicar o voto do Grupo Socialista. Estamos de acordo? Pois ben, someto a votación esta iniciativa do Partido Popular instando ao Goberno de España a revisión do Real Decreto 173-2011 e outros acordos complementarios. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 13 votos en contra, 2 abstencións e 11 a favor. E agora ten 2 minutos tasados, señor. Imos votado en contra desta moción, aínda que consideramos que é imprescindible tomar decisións. Decisións para rebaixa das peaxes, decisións para impedir os incrementos de tasa extraordinarios e decisións para ter en conta aquelas situacións extraordinarias donde a única vía de comunicación real sexa autoestrada, así como que se debata a transferencia da P9 a Galicia, tal e como se acordou por unanimidade no Parlamento Galego en esta diputación e que vostedes esquecen nesta moción. Imos votado en contra porque nos non imos admitir que o PP, máximo responsable da situación da P9, actúe con hipocrisía, cinismo e desvergoña. A situación da autoestrada debe ser a estos 3 señores máis o señor Aznar. A ampliación debe ser da concesión no ano 2000 a 25 anos aprobada por un goberno do Partido Popular con Aznar de presidente. Se non se fixera ampliación da concesión, os estaría libre de pease como outras do Estado. Aos convenios asinados no ano 2011 e 2013, tamén do Partido Popular, e a inacción de Ana Pastor e Íñigo de la Serna, que nunca fixeron nada para evitar esta situación realmente discriminatoria. 7 anos do goberno do Partido Popular sen facer nada e agora exixen solucións a un goberno en funcións. Non se pode ter máis caradura política. Por iso, imos votado en contra, aínda que defenderemos, donde haxa que defender, solucións a unha situación de custos para a veciñanza da provincia de Pontevedra que non é asumible. Non imos a permitir que nos tome o pelo o Partido Popular. Istos son os culpables. Finalizados os minutos de explicación, levantamos a sesión deste pleno extraordinario.